As letras galegas dedícanse a Díaz Castro, Xosé María Díaz Castro, de Guitiriz. Bueno, máis que decidir, un amigo suxeriu-nos poñer música á súa poesía máis famosa, Penélope. E a verdade é que foi máis difícil do que pensábamos, do que contábamos, porque pesábanos a responsabilidade. Escoitábamos a música que estábamos facendo cos, bueno, non cos ollos, cas orellas de fora de outras persoas, para quen tiña tanto significado esta poesía, e non acabábamos de atopar a melodía xusta. Logo, pois, metémonos con outras poesías que ten Díaz Castro aparentemente moi sinxelas, pero que para min teñen un contido importante, como pode ser Esmeralda. Ti cabelos de ouro e de aire, nena, en que ceio te vi. Esta serie de cancións máis sinxelas, de ritmos moi fáciles de escoitar, naceron pensando nos nenos. Sabemos que en Guitiriz, nos colexios, se quere moitísimo a este poeta, e eu penso que é algo bastante particular que suceda isto hoxe en día. E así foi como naceron as primeiras tres cancións, A noite necesaria, Penélope e Esmeralda. A idea era parar aí. E, sin embargo, o libro arrastrounos. A poesía de Díaz Castro, pois cada poema máis que lías, según ibas profundizando na súa persona, non? Según ibas accedendo ao que lera a través dos seus versos, pois máis te enamoraba e máis querías seguir traballando. O título, que pode chamar un pouquiño a atención, o de Zapatiños, pois a idea naceu pensando que estes zapatiños poden axudar os poemas a camiñar máis lonxe, a chegar con máis facilidade a persoas que ao mellor de outra maneira non leerían, non se deterían a ler estes poemas. De feito, neste disco ten máis presencia o armonio, que ten unha sonoridade que lembra moito o que é a zanfona. Bueno, o mesmo armonio se usaba en Galicia antiguamente, nas igrexas. Non é un instrumento descoñecido para moita xente, sí, pero para outra pois pode ser que xa o coñeza de escoitalo antiguamente nas igrexas. Canto o feito de que a música acompañe, vista ou calce o que son poemas, quería dicir que non por o feito de ser poemas é unha música culta. Son cancións e punto. Son cancións tanto se as escribiu Díaz Castro sin sabelo, pobre, como se as escribo eu ou se as escribe Mauricio, non importa quen escribe a letra. A virtude que ten a música é precisamente facela máis accesible. Foi se cadra un grande anxo esquencido